Eu ao principio empecé con vídeos sin voz, sin falar. Igual eran 1000, 2000, tal, sabes? Sin máis. Despois empecín, falei en voz en off, o tipo que tamén se leva moito, voz en off, pero empecé a facelo en castellano. Que pasa, eu falando en castellano non me sinto tan cómodo como falando en galego, sabes? Entonces igual non son capaz de transmitir o mesmo. O sea, que tiraron peor los vídeos en castellano que los de galego. Pero fixen 2 vídeos, E despois foi cando me dixo meu irmán, tens que falar en gallego, que é como sabes falar, non é outro. E cando empecé a falar en gallego, sí que se empezaron a disparar un pouco. Despois tuve un vídeo que foi o que me impulsou moitísimo a raíz dese vídeo, que foi cando probei unha falda. Sí, probei unha falda. E que non só probei unha falda, sino que me quedaba ben, entendes? Sí? ¿Qué tipo de falda? No era la falda mítica escocesa, no imagino. No, era unha falda de lino do Zara que me chegaría quizás polo gemelo así por aquí. E combinaba con unha camisa e un sombreiro. E quedaba bastante ben. Montín o vídeo e subino. E claro, hai xente que é moi non sale da cova e claro, flipou a xente. Moita xente gustoulle e outra moita xente, pois o típico, os haters. A mí cando me chegou o primer hate, eu non me preocupei, a mí ao contrario, eu sonreín, dicen, ostras, pois creo que acabo de dar na tecla.